veces esta manifestación parece unha tontería, pero a realidade é que temos un sistema sanitario que está sendo desmantelado de forma premeditada e ademais sin misericordia. E digo unha cousa e o repito, se o Hospital do Barco todavía non se ten convertido nun centro de especialidades é pola presión da cidadanía, porque ese é o seu intento. E calquer persona que teña un sentido común en unha empresa ou en un sector de servicios sabe que tes que ofertar o que a sociedade precisa. Sin embargo, o que está a facer o sistema sanitario co distrito de Valdeorras é todo o contrario. Nós quereríamos que se adaptase aos problemas da sociedade. Sin embargo, vemos que non é así. Unha forma moi clara de entendelo é a cuestión de neumoloxía. Nosotros temos un grandísimo problema en neumoloxía, un grandísimo problema coa silicosis, e sistemáticamente se negan a dotar de unha plaza de neumólogo a este hospital, cando probablemente faría falta un servicio de neumoloxía. Nosotros moitas veces explicamos onde hai un neumólogo que queira vir e como se pode facer, pero por H ou por B néganse, o cual quere decir que realmente non é cuestión moitas veces de que non encontren facultativos, sino que este distrito está condenado. E, xa o digo, se non morreu todavía, foi pola presión cidadana. Dá a sensación de que ímonos ter que ir nós pa que entre tanto especialista. Pero a realidade é que non sabemos exactamente, tenemos que preguntar cales son as plazas orzadas. No 2023 dixéronos que eran 68, e nos deron un cuadro de especialidades coa xente que estaba orzada e aí desaparecera uroloxía, o servicio que desapareceu. O ano seguinte eran 24, digo, eran 67, sí, unha menos, e había 22 vacantes sin ocupar e aparecera outra vez uroloxía. Agora parece ser que, como hai unha serie de protestas, son 73 as plazas que ten o Hospital do Barco. Pouco é, sin cubrir están 11 desas 73. E as plazas suben e baixan, estiran e encollen, como se fora un globo, dependendo da necesidade que teñan de defenderse das protestas cidadás. Nosotros, sanitario de Valdeorras, de que enfermamos en Valdeorras? Que é o que precisamos en Valdeorras? Non se dan datos, e sábenos, eh? Sábenos porque é moi doado sabelos, pero non o dan. Pedimos estudios de prevalencia de silicosis no distrito sanitario de Valdeorras, un estudio observacional descriptivo de corte transversal, para saber exactamente cal é a prevalencia, non a incidencia sabemos, cal é a prevalencia de silicosis no distrito. Non o fan, e lle pedimos a todo o mundo, é unha cuestión moi importante. Hai dous concellos que son a Rúa e máis Rubiá, que teñen feito estudios onde se pode inferir a prevalencia de silicosis, pero son de do 2020, deben ser. Bueno, valdrían como exemplo para comprobar moitas historias. Esa prevalencia de silicosis neses concellos por aquel entonces era casi tan grande como a media galega de pacientes traballadores das canteiras e nas pizarras. Era unha burrada. Pois imaginade se a fan ahora de verdad e nos concellos de Valdeorras, Carballeda, o Barco pola súa gran importancia demográfica, os concellos eses para comprobar. Son datos que non queren facer. É dicir, calquer xestión se basa na información científica e metódica. Non a queren facer, nin queren saber nada, ni nada nos queren ofertar. Nosotros pedimos a reconversión das plantillas ás necesidades. Aí falábamos das plazas de interna reconvertidas en neumoloxía dunha. Pero bueno, si todo eso, que despois, pois Orlando falará da importancia dos servicios clínicos e tal, pero é dicir, todo eso acompañamos con cousas que nos contan xente pola calle. Desaparecen citas dos buzones. Hai xente que está esperando unha cita e de pronto desaparece e sigue esperando eternamente por algo que non vai a suceder. E iso pode ser moi perigoso. E resulta que isto, cando dis, pois sempre nas asambleas alguén levanta a man e dice: a min pasou, e a min pasou, e a min pasou. Cando preguntamos dixeron que eran erros informáticos. Non o son. Sabemos que as reclamacións de pacientes se teñen contestado en blanco, para borrar reclamación contestada en blanco, e temos forma de demostrarlo porque nos entregaron pacientes esas respostas en blanco. Sabemos tamén que se están arquivando e non se están respondendo. Claro, sempre che pode dicir alguén que lle respondeu, claro que sí, pero moitos outros non? Os cuadros de personal facultativo xa vistes que non hai quen os saiba, porque é unha especie, un secreto que estira e encolle o dato según lles conveña. Pero nós non queremos solo saber. Que é as listas de agarda que encima medraron. Temos algo información sobre o número de intervencións cirúrxicas no 2023 e 2024, non nos responderon. Sobre o número de atencións e consultas externas no 2023 e 2024, non nos responderon. Sobre a información sobre o número de traslados en ambulancia no 2023 e 24, tampouco nos responderon. E tamén pedimos unha vez unha información sobre cal é a previsión de dotación do novo centro de saúde da Rúa, porque van facer un novo centro de saúde, sí, pero con menos consultas. É dicir, hai un médico que non vai a ter consulta, ou ao mellor o que non vai a ter é un médico dos catro que ten. E todas estas historias, sin entrar en primaria, pero se entramos en primaria, observamos como se pechan consultas médicas unitarias 15 días sin ningún problema porque o seu médico está de vacacións, non cubre. Pasou en Vilariño de Conso, unha quincena de xullo quedou sin cubrir. Pasou outro día nun... Bueno, outro día foi un día só, pero non cubriron unha consulta que debía levar un sábado de mañá dous concellos, Viana e Vilariño. É certo que este fin de semana quedou cuberto, pero deixaron sin cubrir o 14, 15 e 16 o médico que tiña que atender ao Concello da Veiga e ao Concello do Bolo. Claro, entón, estamos vendo como se pechan concellos, digo, se pechan centros de saúde unitarios sin ter ningún problema. Outras veces envía un médico media xornada a este concello, media xornada a outro concello. Entonces, e entón estamos vendo como a atención primaria se desmantela. Había un que se pode encontrar en internet como por unha atención primaria vertebradora del sistema de salud, donde explica clarísimamente que hai que pechar centros unitarios e que hai que pechar centros IPACs de baixa intensidade. E así pretendían encontrar 500 traballadores, que é o que lles fai falta. Logo, para encontrar os 500 traballadores, crearon unha categoría de FA e ahora acaban tendo ou terán unha folga o día 26 e 2 días máis por aí por estas historias que fan. En desmantelada non hai pediatra en toda a primaria do distrito, non hai. Un dos puericultores leva de baixa un bo tempo, está sin cubrir. O sea, dá igual a primaria, dá igual. Nosotros temos unha población dispersa e envellecida. Temos xeriatras? Non. Nosotros temos un servizo de ADO, o que presumen, pero ese servizo de ADO é o peor servizo de ADO, me parece a min, de todo o sistema Sergas. En todo o sistema Sergas o servicio de ADO vai de 8 da mañá a 10 da noite, de luns a sábado, e o sábado algúns non entran pola tarde. Este só vai de luns a venres e pola mañá. E hai só un médico. As nosas distancias son terribles. Non é o mismo salir do barco e intentar ver un paciente en Prado Ramisquedo ou Prado Alvar que ir na Coruña dun barrio a outro. E entonces esas son as distancias. Primaria perdeu un médico, o Bolo perdeu un médico, Viana, no, Bolo perdeu un médico, a Veiga perdeu un médico e Rubiá perdeu un médico. E iso baseado en que non temos TIS, tarxetas individuais sanitarias suficientes, que somos poucos. Donde queda o seu discurso de polimedicación, o seu discurso de bueno, de enfermos crónicos, envellecidos? Onde queda todo ese discurso que din que hai que ter en conta a población envellecida, polimedicada e crónica? En ningún lado, non lles importamos. Entón, por eso é polo que nós estamos a convocar esta manifestación. El relato que haces tú, Socos, es un relato que a su vez vamos escuchando desde hace muchos años. Esto no es una situación que parece que hubiera emergido ahora, ¿no? Es decir, llevamos años y tiene que ver, pues, realmente con el proyecto de gestión que tiene, digamos, la consellería, que tiene el Sergas para Valdeorras. Está claro que no somos una prioridad, no somos una prioridad y no han encontrado la forma de gestionar correctamente y por lo tanto cada vez se va deteriorando más. Es decir, un solo ejemplo, es decir, el tema de la pediatría. Es decir, hace un año, desaparecieron los pediatras de atención primaria, se buscó una solución con médicos puericultores que hacen todo su trabajo de la mejor forma que pueden hacerlo, pero lo que está claro que la presencia de los pediatras en el sistema es una exigencia de la calidad del sistema. Y hace un año se dijo que eso era transitorio, que se iba a resolver, y ya se ha establecido como definitivo, porque pediatra no hay. Y ha pasado un año, y van a pasar dos, y tres, y va así sucesivamente. El otro tema, por ejemplo, de lo que pasó el otro día con la incubadora. Sí. Se puede pensar que en cuestión de que un hospital que está a 120 kilómetros de su hospital de referencia, donde en un momento determinado puede haber una gestación de gemelos o una necesidad de incubadora, que haya una sola y que se estropee, y que no tenga capacidad quien gestiona para conseguir una incubadora de otro hospital, es decir, por lo menos saber prever de que esto puede suceder, porque un instrumento, un aparato, se puede estropear. Porque la solución no puede ser que cada vez que sucede una cosa, agarramos a la paciente y la trasladamos en ambulancia en las condiciones que sean. Y el mismo sistema, el sistema de ambulancias, los sistemas de ambulancia que tenemos son los que tenemos, pero las ambulancias de alto rendimiento, que son para poder enfrentar una situación de emergencia, como una UCI móvil, pues no la tenemos. O sea, somos de las áreas que no está previsto, no está previsto. Y se da una ambulancia para la Veiga, por ejemplo, que es para trasladar pacientes, pero una ambulancia no solamente es un vehículo para trasladar pacientes, sino que tiene que tener, digamos, el apoyo técnico y humano para que si existe una situación de eventualidad en la cual hay que actuar, haya personal técnico suficiente para actuar. Y así uno va caminando por la calle y te van parando diciendo, doctor, a ver si es que necesito, que estoy pendiente de que me vean esto. Que... Y la verdad que sí, que llega un momento en que la desesperación de saber de que esto se multiplica cada día más. Y el hospital va perdiendo. Es decir, dicen que hay más consultas, que hay tantos médicos, pero la capacidad resolutiva, la capacidad de producción que tiene este hospital se va perdiendo cada día más. ¿Cuántas intervenciones realmente se hacen? ¿Cuántas operaciones de cáncer se operan ahora? ¿Cuántas vesículas se operan ahora? A ver, yo no quiero poner ejemplos ni que el tiempo pasado fue mejor, pero este hospital se hacía un sinnúmero de intervenciones, es decir, enfrentábamos y resolvíamos. Ahora cualquier situación se tiene que resolver, no se resuelve, es decir, se hace una consulta, se ve y se manda el paciente a Orense. Es decir, el número de pacientes que van a Orense se multiplica. Y eso significa que la calidad de este hospital disminuye. Y los costes de traslado de los pacientes, de los familiares a Orense, lo costea cada uno de la familia. Y ese dinero que tendría que estar dedicado para comprarse ropa, para comprar comida, se dedica a temas sanitarios que no tendrían por qué, porque la sanidad es universal, la sanidad es solidaria, es decir, está financiada por todos, y lógicamente pues, que no le puede costar una atención sanitaria más a un ciudadano de Valdeorras que a un ciudadano de Orense, de Vigo o de La Coruña. El tema es pedido, la gente, es decir, la plataforma se ha llenado de asociaciones, de gente nueva que emergen en sus necesidades y por lo tanto hay que acompañarlos y hay que estar con ellos, porque la verdad que si no se sale a la calle parece que no existimos. Claro, es decir, la necesidad de salir a la calle es porque tienen que darse cuenta que existimos y que ellos la responsabilidad de darnos soluciones la tienen ellos. La tienen ellos, la tiene el Sergas, la tiene la Consellería de Sanidad. Tú vas polas rúas e a xente para e che di, levo esperando por esta proba tantos meses, levo esperando por esta outra tantos meses, vou chegar á consulta, pois de pacientes oncolóxicos sin ter as probas feitas, e pode dicir o que queira, no, esa xestión, pode dicir o que queiran os gestores do Sergas, pero a realidade na calle é esa, palpablemente. Salir aquí sin máis historias, porque pois non hai outro remedio, e non hai outro remedio porque evidentemente vese e vese que se non hai presión social, este hospital ahora mismo eu creo que estaría pechado. Pechado nos de tres camas. O da base do 061 é unha verdadeira vergonza, é un hospital que ten un territorio que ten unha siniestralidade maior que a media galega e maior que a media española. As canteiras están aí, cando hai paciente non é unha coña. A carretera esta tamén ten o seu problema, temos territorios de montaña que nevan, temos territorios, os helicópteros, ahora din que compraron un que vai voar de noite, non voa de noite, non voa se chove, non voa se hai vento, non voa se hai nebra, non voa se neva. Só andan os medios terrestres, pero a nós non temos dereito a unha URI, a unha, ni siquiera unha ambulancia sanitarizada, que chaman que é a que ten só un enfermeiro. Cando hai montóns de ambulancias por A última vez que contei, ahora hai unha máis, pero a última vez que contei había ambulancias nos distritos deste tipo en Santiago, Lugo, Foz, Ourense, Pontevedra, Vigo, Mos, Monforte, dúas na Coruña e a comarca do Salnés. Ahora hai outra máis, non sei, non teño por aquí onde está metido. Pero se pode comprobar nas páxinas do Sergas. E nós que pasa? Que somos de terceira? Ou como estamos na esquina non contamos? Ou é que, como non controlan máis que catro concellos dos 12 do territorio, xa non lles importamos? Somos periferia, sempre digo yo, somos periferia. Sí, hasta ahora, que ahora andan, ahora aparecen cuartos especialistas por todos os lados. Sabe que se está moviendo la gente, pues sí que Claro. no quiere Pois que la é o que nos vemos obligados a facer e eu estaríamos moi a gusto tranquilamente sin ter que movernos, sin ter que pedir manifestacións, sin ter que andar pedindo cousas. Pero que non hai outra solución, non hai outra solución e eu espero que a cidadanía se mentalice. Hai outra cousa, por exemplo, a población. Hai cousas que pideu este concello. Este concello do Barco pideu que se implementara un plan para ondas de frío, un plan para emerxencias térmicas, ondas de frío. Non se fixo nin caso ao que pide este concello. Bueno, tampouco se fixo nin caso a outras moitas cousas. Pero algo tan sencillo como implementar, e ademais é de sentido común, pa zonas de montaña do país, un plan similar ao que teñen para ondas de calor, é tan complicado. E que pasa miserablemente? Dedícanse ao seu, non sei, se é facer política, indo por aí enseñándose móviles móviles, pero as zonas periféricas nos teñen esquecidos. E a única forma de que non nos esquezan é que o próximo 22 haya varias miles de personas na calle. Entón veredes. Non sei se habrá ambulancia ou non, pero máis cuidado que van ter con nós. Si queredes facer.